O Concello de Pontevedra e a ONG Boa Vida van da man na posta en marcha dun programa para loitar contra a soidade non desexada e a escaseza de vivenda. A fórmula a apostar por modelos de vivenda compartida. A soidade non compartida, moita xente pois queda ou fica soa nos seus fogares e a partir de compartir a existencia con persoas que o necesitan, persoas que non se poden costear por elas mesmas un alugueiro, persoas inmigrantes, persoas de diferentes colectivos e demais, pois nos parece unha idea excepcional. Temos a 200 persoas detrás que nos lo están pedindo. Porque é prácticamente imposible alugar, é prácticamente imposible sobrevivir. A situación realmente é insostible. Hai unha paz social relativa e o obxectivo final é ter unha cohesión social e unha cidade onde si a pobreza e as dificultades son mínimas, a alegría e o benestar é colectivo e é para todos. Botará a andar en 4 parroquias, Santa María e Santo André de Xeve, Salcedo e Cerponzóns. Engloba 2 proxectos. O primeiro chamase Vida Compartida. Arrancará de inmediato, buscando persoas acolledoras. Despois formarase os participantes que terán que sentar as bases para a vida en común. Isto tamén facilita que, eu son daqui, coñezo a esta persoa, non vas ter problemas de impago porque o aluguero vamos a pagar nós, eso xa en primeiro lugar, e despois xa vas a ver como te enriquece pois ter na tua casa unha persoa de Venezuela, de Ecuador, de Brasil, como a súa vida vai ser unha riqueza para ti. O segundo, bautizado como Fogares Creativos, pasa por atopar vivendas baleiras e propietarios dispostos a alugalas con prezos solidarios a persoas en situación de vulnerabilidade. Neste caso, Boa Vida asumirá o pago. Esas 24 persoas que xa están compartindo habitación, que se están compartindo casa, van a ter unhas destrezas nun fogar, o proxecto chamase Fogares Creativos, donde vai haber traballo de comunicación, traballo de autocuidado, traballo, unha calidade de vida moito mellor que a que podían ter antes. O programa mira tamén cara as persoas sen fogar. Buscarán coordinación con Cruz Vermella, Cáritas e os servizos sociais municipais para ofrecerlles vivendas de xeito puntual. A idea é que se poda complementar o traballo que fai Cruz Vermella e o que fai Cáritas, pois invitando a estas persoas que están na rúa a que veñan esta noite a dormir. Só unha noite a dormir ou unha mañán que podan vir a darse unha ducha e logo volver. Con isto é unha fase experimental. En todos os casos, o proceso estará supervisado por Boa Vida. Encargaránse de seleccionar os posibles conviventes, presentalos, guialos sobre as súas responsabilidades e monitorizar a convivencia.